que les montes verdes. E este home foi de quen eu quería falar, porque este acto milagroso que logrou. Pero para non ir de vacío, foi a un sitio do Vaticano que tiñan os cachos de santos por ali, as reliquias. E claro, para que unha reliquia servise para moitos, cortaban a moi fina, como en casa de Enrique na Coruña. El cura abrió las manos y dijo: misa y rosario como los demás, misa y rosario como los demás, misa y rosario como los demás, amén, Jesús. Podéis ir en paz. Coño, la gente se miró unos para otros, todos para mirar para el alcalde. Dijo el alcalde: no, queríais corta la misa, pues ya tenéis misa corta. E a xente metíase ali por se refrescar, e poñíase á sombra, e levaba as mantas para comer a merenda, e botaron a un neno para que aprendese a nadar, un neno pequeno. Como se lle enseñaba antes, os rapaces, collían así de improviso. E o rapaz, despois decían de vello que era un home moi aplomado. Y el herrero miró para él y le dijo: 29 monedicas de plata. Coño, solo 29 monedas. Coño, si Cristo costó 30, usted algo menos. O meniño estaba así, ronchas, estaba rabuxento, e fixeron un ritual que ten unha fonte santa tamén, e ali debaixo hai unha pía que acumula agua que pinca da fonte santa. Colleron o rapaciño, que non sabía moi ben o que lle estaban facendo, cando lle sacaron a roupa e mergulláronlo na agua. E o rapaz comenzou a falar: cajo en Cristo, que quería estar, cajo en hostia puta, esta temporal, carallo. Que decía, cuando llegó el escote, dijo: estoy hasta las narices de la moda del escote, que venís como unas fulanas, que ya hemos hablado el obispo y yo, que hay que meter mano en esos escotes. Foi unha cuestión de honra para o capitán dos bandidos capturar a ese arrieiro. E ia unha vez cunha cousa de moitísimo valor, viña de Arcade con unha conserva de ostras en escabeche, que só lo comía o rei de España. Si vas ao San Benitiño, non vayas ao de Paredes, que hai outro máis milareiro, que hai outro máis milareiro, San Benitiño de Lere.